Hola de novo, seguimos co noso proxecto de organización do libro de cualificacións da nosa aula virtual, dos nosos cursos da aula virtual a través de Moodle. Estamos xa chegando á parte final na que vamos a incluir os elementos de cualificación. Ben, decíamos, se vos acordades, que nos elementos de cualificación vamos a ver axustes do libro de cualificacións nunha nova lapela, nunha pestana nova. Acordadevos, tiñamos a estrutura principal, maqueta Darío, que é o curso, o primeiro trimestre, o segundo trimestre, a organización, pois neste caso en dos bloques, media parcial, que será 80%, e por outro lado o elemento do 20% que se chama actualización de traballos, que dotamos ademais de 3 criterios: libreta, participación e entrega de traballos, e os dous parciais que establecerán unha media aritmética a través de diferentes procedementos: exames, prácticas, proxectos. Ben, agora o que queremos é dotalo de elementos. Como decíamos, podemos dotalo de elementos externos a partir de engadir un elemento de cualificación que vamos a facer a continuación. Engadiremos un examen a cada un deles. Por lo tanto, poñemos exame 1. Valoramos sobre 10. Se ven, nos podemos facelo sobre un máximo de 5, porque sabemos que o valor que lle damos era un máximo de 5, e engado en examen 1. Gardo. Aquí o vedes. Vai aparecer, vale? Neste caso, exame 1 en examen do primeiro parcial. Vou facer o mesmo para o segundo parcial. Engadir categoría, exame 2. Lembrade que na agregación podemos modificarla despois, non hai problema. Imos á categoría principal, exame 2, e podemos, reducilo a 5 puntos. Se fixéramos 10, el faría a ponderación a partir da media final que estableza neste caso pois esa categoría na que metemos este elemento. Guardar os cambios, e xa temos exame 1 e exame 2. Continuamos. Imos agora ao noso curso. Vamos a dotar de elementos cualificables. Neste caso vamos a optar por tarefa e por proba, como os dous máis significativos dentro das distintas opcións. Hai outros elementos que son cualificables, incluso os foros, pero neste caso escolleremos estes dous para simplificar, e vamos a poñeros en diferentes temas. Por lo tanto, vamos a engadir unha tarefa, a que lle vou a chamar proxecto. Irei a cualificación e establecería a categoría na que eu quero ubicar. Neste caso, proxecto 1. O resto de elementos os vamos a poder modificar e configurar cando queiramos, incluso na propia tarefa, vale? A disponibilidade, os tipos de entregas, configuracións de entregas, etc. Por lo tanto, guardamos e volvemos ao curso. No tema 2 vamos a engadir neste caso pois unha proba que lle vamos a chamar práctica 1. Engadimos a proba, práctica 1, e guardamos. Continuamos, imos a meter neste caso pois outro proxecto. Neste caso vamos a cambiar e vamos a facer da proba ese proxecto. E vamos a chamar proxecto 2. En cualificación vamos a leválo a categoría de proxecto 2. No anterior non o fixen porque quero que vexades como podemos sempre tamén modificalo no libro de cualificacións, que vamos a ver a continuación. Gardo e volvemos ao curso, e quédame unha práctica,
que vai a ser a través, neste caso, novamente, de tarefa. Teño tarefa e vamos a chamar práctica 2. Agora sí, en cualificación vamos a buscar a categoría práctica 2. Volvemos ao curso. Ben, vou ao meu cadro de administración, neste caso a roda de accións, axustes do libro de cualificacións. E aquí xa comezo a ter o exame 1, a práctica 2 en prácticas, o proxecto 2, e o mesmo nos seguintes elementos. Proxecto 1, vale? Ben, que é o que podo facer? Podo modificalos, por exemplo, esta práctica quero movelo e quero envialo, pois, por exemplo, como é unha práctica, a esta práctica. Que me confundín, que quero esta práctica e confundín as dúas elementos. Bueno, pois non pasa nada. Fixadevos, busco, ubico no seu lugar e agora vou a pasar esta outra ao seu lugar correspondente. Práctica 2. Que cos proxectos me pasou exactamente o mesmo. Bueno, pois le vamos a facer exactamente o mesmo. Proxecto 2, o vou a mover a proxectos, do segundo parcial, e neste caso este outro proxecto 1 o levo ao espazo de proxectos do primeiro parcial. Ben, como vedes, non hai problema en confundirnos a hora de ubicarlo en categoría porque nos poderemos reubicalo. Por lo tanto, xa vou creando, vale, a estructura que eu necesito para poder traballar, neste caso, con o libro de cualificacións. Temos exames, temos prácticas, temos proxectos. Parcial 2 vamos a ter exames, vamos a ter prácticas, vamos a ter proxecto. Vamos a facer o exame 2. Vamos a ubicar neste caso na primeira avaliación, no primeiro trimestre, como se nos confundíramos. E ímolo guardar. Ben, nós no primeiro trimestre creamos un exame 2 que imos a localizar. Exame 2, vedelo? Entón, como non ubicamos ben, o que imos a facer con el é pasalo ao seu lugar correspondente. Fixadevos, exame 1, parcial 2, exames, e pasámoslo ao seu lugar correspondente. Temos aquí un criterio que é este que vamos a eliminar. Con anterioridade nos confundimos a hora de crear o exame, puxémoslo como unha categoría, por eso tiña a forma de carpeta e non de icono de elemento de cualificación, e agora sí que vai estar ben. Fixadevos, exame, exame 2, parcial 2, exames, exame 2. De acordo? Ben, lle damos a guardar cambios e xa temos a nosa estructura. Vedes que nos borraron elementos que con anterioridade ponía eliminación en curso, vale?
como vedes van a desaparecer estos elementos, e o importante é que temos xa configurado os nosos elementos principais dentro do que é o noso libro de cualificacións. Despois, cando queramos ver o informe de cualificacións, poderemos atender o alumno e ir vendo os diferentes criterios que temos para poder desenvolver a nosa labor. Deixámoslo aquí e seguimos en próximos tutoriais. Un saúdo.